40 veciños de Sanxenxo xa se beneficiaron do programa de coidados porta a porta posto en marcha dende a Xunta de Galicia. Hai 3 meses que o Goberno autonómico retomou este servizo. É un compromiso tanto do Goberno galego como dos distintos concellos de Galicia continuar prestando cada vez máis servicios ao carón da casa das persoas maiores. Cando lle preguntamos a unha persoa maior, vostede onde quere ser atendido, que necesita? A maioría deles nos responden sempre, eu quero quedar vivindo na miña casa. Por iso cada vez promocionamos máis o servicio de axuda no fogar, que é o máis demandado. Esta mañá a conselleira de Política Social visitou a unidade móvil que está no concello de Sanxenxo dende o pasado luns. Continuará no municipio até o venres, ofrecendo atención gratuita en audioloxía, podoloxía e estimulación da memoria aos maiores de 55 anos. Pedirlle aos veciños, a través do medio de comunicación, facer un esforzo que veñan aquí porque é un servicio gratuito, moi bo, moi necesario, e que estou seguro que o que veña vai a mandar a máis xente que veña a utilizar este servicio. 8 unidades móviles deste servizo percorren todo o territorio galego. En 3 meses atenderon a 10.000 persoas de 150 concellos. Na provincia de Pontevedra beneficiáronse deste programa 2.700 pacientes de 37 municipios.